Ola amigos, estamos estreando o trimestre e unha conmemoración nova no noso colexio. A data propia é 1 de abril de cada ano e trátase do Día das Artes Galegas. Eu penso que non podíamos pasar por alto esta celebración nun pobo tan artístico como Bandeira. Home, claro, lógico. Pois ben, a través de varias conexións polo colexio, vamos ir recollendo datos sobre o Día das Artes Galegas. E concretamente sobre como se celebra este ano 2023. Empezamos, pois, cun apuntamento histórico. Conectamos cos compañeiros da clase de Historia. Sí, conectamos. Ola a todos. Pois ben, o día 1 de abril de 1188 o mestre Mateo dirixeu a obra do pórtico da Gloria da Catedral de Santiago. Por iso, esta celebración ten a data que ten, e xa van alá 900 anos. Entón, ao igual que o Día das Letras Galegas desde o 2015, foise dedicando cada ano esta data a un persoeiro relacionado coa pintura, música, escritura ou calquera destas artes. Por exemplo, o pintor laxeiro de Lalín. Sí, o da Máscara dos Cacharelos. Foi o protagonista do ano pasado. Nós sabemos moito de historia, pero non a quen lle toca este ano. Así que, devolvemos a conexión. De acordo, dime que temos que dirixirnos á aula de música para seguir informando. Conectamos, pois! Pois sí, nós temos a resposta. Sabemos de quen se trata. E o premiado é... Martín Codax. Sí, sabemos que estades pensando que é unha marca de viño blanco, pero moitas veces as marcas collen o nome dunha persoa importante. E iso é o que vamos a descubrir. De feito, os corchos das botellas teñen música escrita. Mirade. Sabedes por que? Resulta que Martín Codax foi o autor dunha das xoias máis valiosas da nosa música e literatura galega. Estamos falando dun trovador da Idade Media, relacionado coa cidade de Vigo a través dos seus versos. Así é que Jaime sabe moito, porque anda por esa cidade bastante. Oe, Brais, e que sería iso que din de que Martín Codax é un trovador? Un tipo de escritor? Volvo a buscar no dicionario. Pois máis ou menos. Aquí no dicionario pon que é un poeta que compón música para os seus poemas. Ah, entón é como un cantautor, pero da Idade Media. Como foi o cantante Quevedo, que tamén escribe as súas letras. Claro, escribirá en galego, pero non galego máis antigo, ata parecido ao portugués. Se queredes, contovos unhas cousiñas aínda máis técnicas. Conta, que eu xa non sei máis. Vades alucinar. A súa importancia deulle o feito que se atoparon só 7 poemas del. O poema máis famoso titúlase Ondas do mar de Vigo. E por 7 poemas tanta cousa. Bueno, claro, o bo, se é breve, 2 veces bo. Pois fíxate sí, porque son os escritos en galego máis antigos que se conservan. E non só iso, tamén se conserva a partitura. Son reliquias históricas, literarias e musicais. Pero claro, mira que pergamino. A ver se desde a aula de informática teñen máis datos. Directamente, conectamos xa a nós. Boas, nós estamos buscando na internet e non lle falta misterio á cousa. Dice que as cantigas foron copiadas nun pergamiño a finais do século XIII, pero non foi a principios do século XX cando se atoparon. Un comerciante de libros antigos chamado Pedro Vindel atopouno nunha librería de Madrid. E resulta que formaba parte da encuadernación dun libro tamén medieval. Vindel si lle deu importancia. Aproveitou, vendeuno e foi a parar a Suecia. Logo iríase intercambiando entre coleccionistas ata chegar a Nova York, onde se conserva o original dende 1977. Escoitache iso? Que raro. Parece que dende Galicia non lle damos mérito ao noso patrimonio. Isto é injusto. Bueno, polo menos quero recordar, adicouse os Días das Letras Galegas en 1998. E tamén lle dá o nome aos premios importantes, os premios Martín Codax da Música. A arte é así.
Efectivamente, ás veces non somos conscientes do que temos cerca. Por iso, dende o colexio fixemos unha labor documental. Non deixedes de ver a nosa exposición. Valorade a vosa cultura, non a ignoredes como pasou coas cantigas das que falamos. Despedímonos recomendándoos que escoitedes esta cantiga, As ondas do mar de Vigo, na versión do Grupo Amaral, en conmemoración co músico Carlos Núñez. Adeus! Adeus!